Traballadores do Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar, entidade dependente da Consellería de Traballo e Benestar e organismo que pertencen, entre outros, traballadores do Centro de Día de Chantada, iniciarán unha serie de mobilizacións como resposta do anuncio da xerencia de traspasar os servizos á Axencia Galega de Servizos Sociais. A CIGA, sindicato que conta coa maior parte da representación no comité da empresa do consorcio, convocou para mañá ás 12 unha concentración dos traballadores diante do Centro de Día de Chantada e na oficina I+B de Monforte. Na nota de prensa enviada aos medios, o sindicato manifesta que o traspaso do servizo non garante o mantemento dos 1.500 postos de traballo actuais. Engaden que se trata dun colectivo marxinado pola administración, xa que non dispoñen do convenio e o consorcio négase ata o momento a negociar neste senso. Tamén din que o camiño que segue esta entidade para cos seus traballadores resúmese en dúas máximas: redución de postos de traballo e privatización de servizos, coa conseguinte merma de calidade na atención ás persoas usuarias. Na zona sur de Lugo son centros dependentes do consorcio o Centro de Día de Chantada, o de Pantón, Monforte e a Pobra do Brollón, a oficina I+B de Monforte e as escolas infantís de Chantada, Taboada, Antas de Ulla, Quiroga e Pantón.